que o sustituye. Esta é a segunda das mesas redondas das asociacións de veciñas e de veciños do Concello de Santiago, dunha serie de mesas redondas que estamos desenvolvendo como actividades paralelas á exposición que está nos Xardíns da Ferradura, que agora vou referir, e que o que pretende que sectores da cidade, sectores do Concello opinen, que tengan as súas reflexións, nos deixen as súas opinións para falarnos do que a vida nesta cidade, neste Concello. A primeira mesa redonda foi feita con representantes dos grupos municipais. A anterior mesa redonda foi dedicada a aquelas áreas do Concello que tiñan unha maior intensidade comercial e de visitantes turística. Estiveron 4 asociacións de veciñas e de veciños. Esta é a segunda que queríamos dedicar a unha perspectiva que me parece, ou que nos parece realmente rica, que é os bairros, alguna representación de bairros que están emerxendo outra vez, que foron emerxentes, que están sendo importantes para o noso Concello, e tamén a área rural, aquí, como despois teria oportunidade representada por dúas entidades. Vou a presentar as persoas que teñen a xentileza de hoxe acompañarnos, comezando por o lado da miña esquerda. Está aquí David Reiros Martínez, da Asociación de Álvaro Junqueiro, asociación que abranxe a área de Vista Alegre, despois poderá expresalo tamén parte de Vite e outras zonas do Rodón. Está connosco tamén Cruz Vázquez Veiga, ela está representando a Pontesión e a esta asociación de veciñas e veciños, e tamén é presidenta de FERUS, a Federación de Asociacións Veciñais do Rural de Santiago. A miña esquerda está Emilio Cao Vázquez, que está por a Asociación de Marrozos, e a miña dereita está Eva Mental, que está para a Asociación de Veciños de Consorcio. E temos un lugar reservado para Fátima Rodríguez de Figueiras, que é da Asociación das Marías, que por motivos tan profesionales vai chegar tarde, mas chegará. Ben, estamos en pleno desenvolvimento de campaña electoral. Non era o noso propósito irmos paralelos a esa campaña, mas este foi o facto. Agradezo que algún candidato está aquí presente dentro desta voráxine que supone que vai significar unha campaña destas características, e que en todo caso parece que pode ser útil para que fagan en algún caso as cousas que aquí se comentan. Entón, con ese propósito tamén queremos actuar neste aspecto. No preámbulo que quero facer tamén quería indicar que o objetivo desa exposición é a cidade de camiño de nós, é a exposición central a partir de finais de xuño, con maior forza espero que en setembro, pois faremos 3 exposicións sectoriais con datos máis pormenorizados sobre as persoas que habitan Santiago, sobre as persoas que visitan Santiago e sobre a actividade comercial en Santiago. Serán exposicións sectoriais que o noso propósito é que circulen por os centros culturais, por os centros das servicios, porque o reclamar e na medida en que nós podamos tamén, pois poder tamén estar presentes para escoitar as observacións, as críticas, as opinións e as preguntas que a xente da cidade e do Concello que irá facer. Porque a nosa sincera vocación é poder traballar con xente, é dicir, que nós somos persoas que estamos pagadas por a xente, nós somos profesores da Universidade de Santiago, deste servizo público, e para nós é fundamental poder retribuir a quen nos paga, pois, en forma de resultados, o que facemos, mas non só en forma de resultados, tamén en forma de observacións, de preguntas novas que poderían surgir, que na medida
deixalo claro, o concepto da cidade para nós aquí non é un conceito puramente espacial, na que o é, senón eu falo ás veces da cidade, ese lugar que determina, que condiciona a vida de todo o concello, a cidade de Santiago. A cidade de Santiago non é o concello de Santiago, é a cidade de Santiago neses límites máis ou menos urbanos, mas tamén nun determinado concepto de cidade como lugar que fai converser, que condiciona, como idea que as persoas teñen tamén na cabeza, a idea de Santiago. O camiño é unha expresión que ten dous sentidos. O primeiro é chamar a atención sobre un fenómeno concreto, o Camiño de Santiago, que nos últimos 20-25 anos modificou parte, máis menos, a vida de Santiago, e ao mesmo tempo vai tamén reflectir como a través desa idea central e de outras, Santiago recebe moitas persoas, dialoga con moitas outras, en fin, ten unha crescente número de persoas que visitan e que tamén condicionan a nosa vida, como tamén ese nós, pois ese sí que quero representar pois as persoas que viven no concello, que usan a cidade pois, de determinadas formas ou puntos de vista. Esta é un pouco a cosa. A dinámica que nos vamos a seguir agora é que eu lle vou ceder a palabra ás persoas durante 3-4 minutos como máximo para que nos podan comentar que idea teñen da cidade. Aquí con Morese Fátima ten que agradeceros que desde outras terras chegan para participar na nosa mesa. Ahora Fátima estamos nas presentacións, Fátima Rodríguez Figueiredo, a Asociación das Marías, e estaba precisamente explicando a 3-4 minutos para que cada quen use o tempo como queira para falar o seu conceito de concello, de cidade, da súa perspectiva desde a própria asociación, como se queira, para despois entrar nun conxunto de preguntas, de debate que eu conducirei, na medida que se queira, pois se debaterá, non se debaterá, eso xa depende das persoas, e se pudermos, pois, un pequeno espazo xa final para persoas que queiran do público preguntar ou facer cualquier tipo de comentario, ou tamén para que as propias persoas representantes das asociacións veciñais que hoxe nos acompañan podan expresar pois a súa aprobación ou idea. Este é un pouco a dinámica. Non sei se agora que comece quen quixer e cada quen se mirará para un lado ou xa temos alguén que queira comenzar, non sei. Bueno, pues a veces é que comeza. Bueno, que sería que empezaría por orden de presentación, entonces pues ustedes así. No, eu podo pedir a alguén que intervenga. Bueno, chámame Eva, represento a Asociación de Conxo Aberto, como ben me presentou, e, bueno, para nós, para Conxo, a cidade antes era o pueblo. A cidade quedaba para nós grande. Conxo sentíase aldea e periferia absoluta. Agora Conxo está de moda. Agora Conxo xa foi emerxente e é reemerxente. Está de moda e está significando un montón e todo o mundo quere vir a vivir a Conxo. Xa non nos sentimos tan periférica. Estamos apartados e afastados por ese periférico, pero xa nos sentimos porque estamos a 5 minutos escasos do centro. Conxo ten unhas necesidades e con respecto ao que opina da cidade é que non debe quedar a marxe porque a entrada do camiño portugués que non se está reflectindo, pois por ali pasa un montón de viandantes, non? Que ven a facer o camiño, pero a parte pois principal deste barrio é que hai un montón de xente que ven de todos os lados e ven a quedarse a Conxo porque está cerca desta cidade. E o encanto do turismo non nos afectados, non nos sentimos ameazados. Encantanos que teñan e veñan a conocernos. E nos encantaría que desde o Concello, desde Santiago, se explotara non só o camiño como a catedral, sino que houvesen máis sitios. Ali en Conxo temos o mosteiro que temos da Iglesia Merced, os pastriños da Rocha Bella, todos os petróglifos, e temos moitas que fixeran como visitas guiadas, que hai moitas cidades de todo o país, e que non só veñan pois a visitar o santo, que era o sistema de
comentar nestes primeiros minutos alguna Vamos cousa? a por último, bueno, soy de Madrid, Vamos a son de Asociación Estado de Vista Alegre, pero bueno, tamén me estou complementando un pouco as asociacións de entorno da zona da parroquia de San Xoán. Por lo menos a nosa parroquia non pasa o camiño, pero podemos facer unha reflexión, por exemplo, que somos a zona norte, está moi abandonada en ese sentido. Eu creo que tamén o turismo se encadenou desde o ano, o desarrollo 93 foi estancado. De feito, había unha razón, nos canales pequenos decíamos vou subo ao pueblo. Eso só de non na Torrera, porque a Torrera sigue estando igual, a Torrera sigue estando igual. Que fai uns anos non me dou nada, ni se sinte o que digo o meu compañero Fernando da Asociación de Ponte Piña de Arriba, San Salda Fora, que se sinte marginado sobre que estas seleccións tal como a rural non concentra tamén da que se vía a zona urbana. Temos a disposición outra reflexión que non temos un modelo de turismo, porque non vamos a decir de fora que veñan a los de Compostela, ni mismo visitamos as zonas de Compostela. Por exemplo, de Vista Alegre non vamos ir a Colexata de Sar, ni facer algo será, un pouco. Nós, por exemplo, temos a senda todo do río Sarela, que había que facer en moita limpieza para o río Sar con pouca profundidade, se podía practicar pesca, sobre todo unha ruta de senderismo chegando incluso ata Milán. Pero nós mismos, os de Santiago, non podemos pretender ver turistas cando nós non facemos turismo na nosa propia cidade. É a única fortaleza que ten Vista Alegre en ese sentido. Digo gracias tamén gracias á Universidade, ao Autoria de Galicia, que temos un hotel de dos trenes, o sea que tamén algo de peregrino de turistas vamos a ver, pero básicamente é eso, a minha reflexión. Un turismo que fomente que os de Santiago vayamos hasta os de Santiago, porque se non os da fora tampouco tamén non estamos preparados. Ben, pois, moi agradecido, David. Lembro vos que o curso do fin desta mesa non é asunto que creo que o turismo non é só turismo, é a cidade, a nosa relación, e todo aquilo que a nos poda interesar. Que máis Cruz? Pois, bueno, son Cruz, presidenta da Asociación de Consello, como saben representar, unha Cerusa. Realmente Cerusa é unha federación de asociacións do rural, un rural moi extenso, que temos 190 kilómetros cuadrados, e realmente tendríamos que destacar de que no rural, como será, non temos turismo. Os turistas que temos son os que pasan, digamos, por camiños, por camiños. Temos 10 parroquias atravesadas por distintos camiños e pensando nos objetivos, por exemplo, deste estudio, vemos que está a mostrar, reflexionar e bueno, valorar distintos aspectos da cidade. Entón, tamén vemos que realmente no estudio este non hai unha investigación pura e netamente rural, e da que pensamos que é posible que houbera persoas que foron entrevistadas ou que coincidían con a rúa, pois que me parecería interesante de que se fixera un estudio directo daquelas persoas que viven, traballan e gozan do rural e, por lo tanto, pues, bueno, gozamos a facer eso. Pensamos que ao mellor, pues, esas persoas interrogadas ou entrevistadas que opinaron ao mellor ou lle pediron opinión sobre aqueles centros máis emblemáticos de Praza Obradoiro, Catedral, Belvín, non sei que, pois que ao mellor lle queda simplemente o concepto de decir eso é o centro de Santiago, un pouco non vai comigo. Entón pensamos e temos, digamos, certas propostas para suxerir que se faga un estudio de un traballo de campo e temos que facer un montón de cousas. É dicir que non sei se entramos en ela ahora ou entramos agora. Cada unha pequena síntese, non? Vale, pois, digamos que no rural compostelán prácticamente non hai, solo hai peregrinos, non hai que son turistas. E entonces, observando algún caso que pode haber de turistas que vayan a casa de turismo rural ou así. Entonces, dentro dos camiños que nos atravesan, pues destacamos o francés, que é o máis consolidado e todo eso. Logo seguiríamos co portugués e, bueno, seguiríamos con os demais. En
pois teñan mellores servicios, estén estéticamente máis bonitos, e todo eso, pois, a realidade actual non é esa. Entón, pois eso, insistimos en que nos gustaría pois, poder ter un estudio profundo de todo eso, ver un pouco pois, esas características que teñen a oferta de establecimentos que hai polo camiño, tanto para alojamento ou para venta de nos supermercados, por exemplo, de si a señalización está ben ou non, é dicir, se está adecuado, crea impacto negativo no que é a paisaxe rural, si tamén, pois, bueno, hai certa práctica de comercios que estén, ou de establecimentos que estén en situación de ilegalidade, que eso pode traer certo prejuicio, e desde logo nos interesaría, vamos, creemos que é de interés para todo o concello, saber como pode influir os visitantes, peregrinos, na vida rural, tendo en conta, pois, incluso seguridade, impunidade, a estética que xa decíamos, a comunicación e intercambio de uns con outros, e a valoración de como ven esos peregrinos que chegan, esos visitantes, como ven o rural de Santiago e logo a cidade, e como a cidade tamén, e o rural, ve a esos peregrinos. Eu tuve na suerte, digamos, porque foi unha vivencia interesante, que nací nunha casa de camiño francés, e isto, claro, foi uns anos. Cando era xonciña, pois xa había peregrinos. E realmente paraban, porque na nosa casa pois, había unha tenda destas da aldea, donde tiñamos de todo. Pois a tomar un algo, a tomar un bocadillo, ou simplemente a descansar. E desde logo a comunicación con aqueles peregrinos era realmente contigo como un recordo fantástico e enriquecedor. Pero que tamén digamos que o seu perfil, eu valorando agora, que aquel perfil era distinto do que hoxe. Hoxe hai perfiles moi variados que incluso poden causar, lo digo con certas reservas, pois un pouco de desconfianza en algúns momentos e que iso pode afectar a inseguridade. Pero, bueno, eu ahora mesmo tiño na imaxe un peregrino que había estado na miña casa e que estuvera falando comigo e eu sabía máis ben un relato galego, moi galego, que non sei por que chegamos a falar dele, e ele me fixo relatar e quizás non me acordo, non me lo va a facer agora escutar, porque non me acordo de todo. Se me poño un montón de cachos, pero bueno, non había previsto. Pero que como, con que interés recibía. E eu creo que os peregrinos, moitos deles, da caixa distintas motivacións para facer o camiño, sí que teñen interés por conectar ca xente do rural, ter algún coñecemento de características de aldeas por as que pasan, por exemplo, la Bacolla, que ten un significado, e, é dicir, traballar un pouco ese campo. E que, desde logo, mellor o efecto económico na cidade, pois o rural, digamos, que non o toca, porque como xa queda moi cerca da entrada a Santiago, pois se ten ganas de tomar o bocadillo, pois xa chego a Santiago, pega un trocero e se toma o bocadillo. Isto, desde logo, aparte de que, bueno, é unha visión que, digamos, entra un pouco dentro do que a título que decíades, tamén pode ser reivindicativa, a nivel de que sufrimos tamén situacións polas limitacións que ten para a construcción, polas exigencias en ese sentido, e tamén pediríamos que as autoridades competentes das distintas administracións tuvesen, digamos, certa consideración de todos os prejuicios e deran unha recompensa mellorando os servicios que temos moita necesidade e outras dotacións que, bueno, que temos planteados a nivel do rural e que queremos que o noso rural sexa digno para nós e para os visitantes. Pois moi agradecido. Aproveito a intervención e a reflexión de Cruz para dizer dúas outras cousas no sentido que eu antes falaba. Esta investigación que aquí está, que é o resultado dun traballo de 10 anos, máis ou menos,
con 70.000 euros que nos foi concedido polo Ministerio de Educación e Investigación entre 2012 e 2014. Despois non nos financiaron o 15, non nos financiaron o 16, non o 17, o 18 sí, e o que nos está permitindo traballar neste sentido. Hai un convenio que nos permite co Concello de 30.000 euros que nos está permitindo facer este tipo de exposición. Debo dizer que nós non recebemos un dinheiro justo. E ao Marruz tamén viñamos a miña avó viña na vila, miña nai viña no pueblo, non? Nós vimos a probar o teatro. Subimos a Santiago, vimos ao pueblo, vai ao pueblo que está denunciando as cousas que se digo. E nos sentimos agraviados porque sí que se perden os espazos.
comerciado aos visitantes ao turismo, iso pode levar a direccións que non moi deseables. Mirade, xa fora despois destas visões, eu creo que é de interese, na medida que queirades, comentar pois como desde a vosa xente pois se ve o panorama da cidade, como se ve o concello, xa houve varias reflexións neste sentido, se a xente está satisfeita ou non, como van as cousas. Non estou facendo agora campañas electorais, non? É dicir, no mundo da concello da cidade, que problemas, que oportunidades poden haber. Eu creo que esta é unha reflexión que pode ser interesante. Está a xente contenta, non está? Onde detecta os problemas que hai? E se vos vale de alguna referencia, eu quería colocar un resultado do noso traballo. Nos preguntamos a xente o seu sentimento de pertenza, non? O sentimento de pertenza a Compostela, a Galiza, a España, non? No entendimento de que iso podería estar influindo en determinadas visións, pois, os visitantes, o tipo de turismo, non me agora isto, o que sí que dicemos o seguinte. Cando se pregunta a xente sobre isto, normalmente os índices costuman ser bastante elevados. Bueno, sí, de 1 a 8, ponlle un 8, un 9 no caso. O sentimento de pertenza a Galiza, vou referirme a estes dous só, está en 7,42. A xente de Santiago, me preguntas, a súa realidade, 7,42. O sentimento de compostelanidade está en 6,36. Está máis dun ponto por debaixo. Sentirse compostelana, sentirse compostelana. Non sei se esta reflexión, estes datos, poden permitir algún tipo de reflexión en fin, en esa satisfacción da xente, oportunidades, problemas, en que irán que intervengan. A partir de agora, pois, está aberta diante. Un pouco así, por exemplo, a convivencia, como persoas, non é dicir foráneas, que son estudiantes. Pois en Vistalé, por facemos unha lei 44 bloques, e cada bloque, 46 viviendas, e los que vivimos sempre aí somos 5 ou 6. Máis da mitad son estudiantes. É a convivencia bastante, o que dice usted, de poder falar, a xente quere falar. Cousa que o Concello nunca quixeron falar, porque de feito as relacións vecinales sigue sin convocarse, pero somos un sitio moi importante de trasladar o que estamos facendo neste estudio, que nos preguntas que nos parque, que pensamos nos vecinos, que representamos, que ao final, como dicía Fátima, somos os seus casos, que tampouco nos falar polo Concello por ser portavoces dos vecinos. Porque falta comunicación, como yo veo, por exemplo, a visita compostelana, de generacións, a miña familia son compostelanas de Sarre, cosas, que había en Vistalé. Levo 43 anos, e desde 43 anos hasta o longo das nacións, o sea que sempre estábamos acostumados a ter xente foránea, por así decirlo, non? De feito, hai xente que quedou a vivir. Unha prova de que poder de moda estar abertas, de tomar a pica de vino. Antes non era tipo cafetería, agora que non está aberto, non está de moda. Lo que estou falando agora de Vistalé, con a Torreira, Romaño, e, por exemplo, Vite está como en outro mundo, non? Porque non ten espacio para aparcar, e como estamos, por exemplo, os vecinos de Vistalé, con as obras que tenemos, os ascensores, estamos un pouco quemados, lógicamente, non? Porque é mucho trabajo, nos hacen caso, de hecho me acaban de dar una foto de una obra, una acera nueva y está rompida. Entonces, los vecinos, ¿cómo están? Muy quemados, no sé qué hacer. Mais opinións sobre este tipo de cosas? Eu diría que nunca se alcanza o nivel de satisfacción desexado e que por razóns varias, pois que todas as modificacións que se van producindo polos elementos e factores que se van introducindo na sociedade e na vivencia diaria, pois o mellor, digamos que desde o meu punto de vista e recollendo opinións, pois non é o mellor o momento máis florescente de do Concello. Entonces, pues bueno, hai certas cosas que non estamos así moi contentos. En outras, pues vemos que hai dificultades para solucionarlas. Pero volvendo ao tema un pouco do turismo e eso, de como a cidade recibe, vive e como influye a afluencia de visitantes, eu diría que a veces na Plaza de Abastos, por exemplo, se
fora, as vendedoras, que hai moita xente, pero non compran nada, porque son todos de fora, entón venen a mirar, a facer a foto a marisco, non sei que. E como que a xente se manifesta un pouco molesta porque de feito dificulta, eso é verdad, a masificación, moitas veces na Praza de Bastos, dificulta o movimento dos que somos asiduos. E por outra parte, a mí tamén me gustaría decir que en ese sentido se está orientando un montón, desde un punto de vista, o que é a venta de produtos hacia o turismo, pero sin ter, digamos, prioridade de promoción os produtos galegos e locais. Incluso, me atrevería a decir, e isto yo non sei se corresponde ou non corresponde, aquí, de que se oferta moitas cousas con nomes moi suxestivos, pero sin cuidar realmente a mellor a calidade que debería levarse polo mundo adiante como marca Galicia. Non estou facendo campaña tampouco, pero que bueno, na realidade é eso. E logo que a veces penso que o visitante está como moi concentrado en certas calles e que eso, un día que iba deprisa por Franco, porque tiña que ir ao concello, e me era unha hora, non daba pasado. Eu dicía que non podo adelantar, é dicir que a xente, bueno, vai relaxada, paseando e tal, pero que penso que eso se podería solucionar, pois, dispersando un pouco, abrindo outros campos de interés turístico e eso. E chegando incluso ao rural, porque non? Porque os camiños de Santiago, pois tamén ao mellor hai que ver se poden, ou se están incluso utilizándose por personas da propia zona urbana, que se pode ao mellor aproveitar para camiñar, para conocer, para visitar. E bueno, penso que moitas cosas para mellorar, para debatir en profundidade. E eu non necesito dicirles, por exemplo, nisto que están contando, como os dados e as análises que estamos facendo coinciden exactamente con esa percepción que acaba de comentarnos
que nos entrevistamos a Anes e a Teo como representantes dese pequeno cinto da cidade, esta pequena área metropolitana, porque entendemos que toda esta xente, moita desta xente fai vida nesa área. Pero aí eu creo que cambia o sentido da pregunta, porque aí xa non teñemos a necesidade de ser críticos. Como humanitarios. Non, xa, falamos do sentido da pertenencia. Si se senten ou non, xa. Eu creo que o sentimento de pertenza está aislado pero generalizado en todos os lados. Un conxo somos de conxo. Esa é a frase. Se lle preguntas as miñas fillas, e non somos foráneas, quedámonos a vivir, eu vim a estudiar, aquí encamiñei a miña vida, tanto a profesional como a familia, pero elas nacen aquí. E elas, se están dentro, vou poñer como un exemplo, vanse en verán a diversos campamentos, tanto autonómicos como nacionais. E elas non son de Santiago, son de Conxo. Non é un caso particular, Eu traballo na asociación, no centro cívico de Conxo, e reúno con distintos grupos, e estou aí no meu de la cuestión, dende a Asociación Tradicional de Baile e Música, vendo que os nenos están mamando que son de Conxo. Porque como estamos en esa, tamén temos un tejido asociativo o suficientemente fortalecido e como estamos aí profundamente ligados ao barrio, eu eso así, no noso barrio, non sei se non somos. Pero exacto, pero podo poñer exemplos como o barrio de Sá, son de Sá. Creo que Entón, son dentro dos xeitos de mellor se perfección así individual ou máis local, máis o propio de cidades máis pequenas. Creo que se nos vamos, se se van fora de Santiago, eu non diría un bo coixo, diría Santiago, pero que o orgullo de decir sobre Santiago, pois eu creo que está baixando un pouco. Claro, pero ten que estar en, non sei, ten que estar en, non vou a meterme en kilómetros, non? Se Madrid, Barcelona, pero dentro de, a nivel comarca e a nivel penínsulas das Rías Baixas siguen dicindo son de Conxo. Non falo personalmente, falo do gremio que hai ali de nenos e de pero eso non é bo. Claro que non, hai un sentido de pertenencia. Se non que sentido. Exacto, e aí non, eu creo que non nos sentimos integrados, que pola parte do Concello sentimos que nos temos que remexer, botar as especies e poñernos a ferver para que eso afunda. Pero vou facer un segundinho só. Donde pasa eso máis? Pois Sá, que é periferia absoluta do núcleo urbano, Conxo, periferia absolutísima, casi centro. Bueno, Pite, Vista Alegre, que non estou falando xa Arrozos, máis un poquinho máis lejano, é dicir, se vivirían na segunda periferia, non? Pero que falo de a periferia inmediata. Só para que teñas. Sen Anes e Teo, sen Anes e Teo vais a só 3 décimas. 6 cercados. Sen Anes e Teo. O sentimento de combustibilidade vais a só 3 décimas. Ainda non destes co cual do barro con menos sentimento de combustibilidade, xa. Ainda hai con menos, que é o que quería decir. Vos estás un poquinho por riba da media. 6,39 é algo de error. Sí, Porque os niños están 5,83, que é dos que máis baixos meses. Non a nivel persoal, eu non nací en Conxo e non quero extrapolar, eu moitos anos aí vivindo, xa que fixen referencia a eso, non? Instalei aí, que a miña familia e sí, que sempre de Conxo, pero quero extrapolar a xente de Conxo, sobre todo a lata de Conxo de Conxo. Os que naceron ali e se criaron nesas coas son de ali. E si, xa vou con moita reserva, vou a decirlo claro, pero xa son da zona, xa non son só do barrio, son da Fervenda
Obrigado, tamén. Bueno, claro, totalmente de acordo con o que di, que depende de como sexa a dinámica de determinados barrios, partes distintas máis dun barrio. Nunca me sentí mal como estamos na zona de Basquín. O sea, e viví moitos máis anos con Sancha. Pero é certo que as dinámicas e esta identidade, esta filosofía, esta identidade asociativa, a primeira vez que como asociación, e foi
o mobilizou, e aí empezou o lume, pero o lume sigue, ainda que de vez en cando se baixa a mecha, porque nos vamos cansando. Pero que pasa? Que os políticos non responden, porque moitas cousas que temos que estar facendo as asociacións de vecinos non teníamos que facelas nós, teníamos que facer os responsables e os representantes nosos do Concello, na Xunta ou en donde sexa. É increíble e é pouco defendible que nós tenemos que pelexarnos con concelleiros ou co alcalde para pedir saneamento nas aldeas. En zonas que realmente as califican incluso de urbanas, pagando uns impuestos impresionantes, e que non temos un servicio básico. E temos que estar pelexando por ello. É que perdón, un segundo, que eu quería decir que o mellor, e isto xa dixen en outro momento, e é unha reflexión que fago varias veces que me gustaría chegar a ello, que tiñamos o mellor que o movimento veciñal urbano e rural traballar máis conjuntamente e exigir ás institucións máis respeto, máis consideración. Porque somos unos agentes sociales de valor incalculable. E cando nos presentamos cousas, casi non son rebatibles, porque os técnicos son técnicos, pero nós temos vivencia diaria. No barrio, en estas elecciones, de hecho tenemos aquí a presidente, que es del Partido Socialista, pues claro. y por cercanías a otros partidos, que gusta la política, pues veo que estas elecciones están apostando mucho por rural, de hecho, que estos partidos que pueden fichar están apostando por la concejalía del rural, ¿no? Porque sabe cuál es la problemática. Pero mucho que non sei se será mérito político, No, porque é un mérito rural. claro, exacto. Siempre va a ser mérito del vecino. Estamos ahí. El vecino es el que paga los impuestos. Está claro que Porque tamén os políticos a maioría falan cidade. Como si fresca e eso pertence á cidade. Ti mismo te estás excluído. Si me permitides enfocar por aí, que ocorre? Que pasa neste proceso? Claro, comeza a sair tanta cousa que poderíamos estar aquí e o meu... Estás excluído da ciencia. No, o sea, vou direi, no, se me permitides, si me entendestes que excluir a cidade. Pretende tamén que segundo tú te estás autoexcluindo da cidade. Non quere decir o paga. No, tienes que reivindicar que é necesario. É que só rural. a ver se me dixeres a mí reivindicar o pensamento aquí. Non quero que queres ser. Rural Santiago. Rural de Santiago, Era Santiago. Vamos a ver, hai unha cuestión que aquí xa saiu varias veces que en parte ten que ver con isto, ¿no? Antes Yolanda aludía ao espazo do que era o mundo de Ferradura Berta, que era a Ferradura, a Medra, nos 70, fundamentalmente, ¿no? Se prolongou despois. Todo o mundo falou dos seus espazos, hai varias visións, pero aquí hai unha... Emilio falou varias veces da perda de espazos. Eu ao principio comentaba que os espazos da cidade son espazos do Concello, e unha das cousas que nós detectamos no mundo dos nosos traballos é que a xente considera moi representativa a catedral e quere a moito menos, considera moi representativo o Rodoiro e quere moito menos, e non sois xa non vai eses espazos, porque os considera en parte, Emilio creo que por lo menos implícitamente había iso, pues, que xa non roubar, que xa non son eles, non? Hai aquí unha cousa, ouvindo as asociacións de veciñas que a nos queríamos preguntar. Si consideras que Santiago é unha cidade, un concello, aquí o concepto de animal vertebrado, dá a impresión de que non hai moita cohesión, de que cando se escarpa un pouco esa cohesión non existe e que as persoas tenden, como é lógico, a pensar máis en termos do seu barrio, pero probablemente menos ou nada en termos da cidade do concello. E vos son representantes veciñais, por iso quería colocarnos estas cuestións. Está Santiago vertebrado? Como vedes?
mantendo en canto a capacitacións, en canto vamos declarando, pois, como non é Santiago o Concello, Santiago é a capital, e vemos tan longe como se fósemos doutro concello limítrofe da provincia de Pontevedra. Xa non é só o procedimento da partida, sino que hai que eu creo que está funcionando, que ten un plan de turismo, unha guía de turismo, como se fose a nivel de Galicia. E Santiago non é Galicia. Entón, tiña que ter, pois, que é iso, un pobo grande, é moito rural todo Santiago, ou é todo rural prácticamente, e que non deberíamos loitar polo que nos convén, é dicir, aí na facturación, o que primeiro falaba. Cada un loita no seu lugar, cada asociación loita para sí, non loita en cohesión, por esas reivindicacións que van surgindo, non dice, oye, pues, e se nos unimos aquí e nos botamos unha mano para ser todos partes de Santiago? Non hai unión. Pero non hai unión porque non hai tampouco referentes. Sempre estuvo como extrapolado a xente que ve turistas. Foi universitaria e pionera, había 40.000 universitarios no ano 90 matriculados e era como extrapolado todo a xente de fora, non a centros de cada núcleo, non? Se vamos a rural, non era como o comercio está destinado a toda a xente, aos visitantes, non só caranos. E os espazos igual. Estou segura que o 90% de Santiago non vai a catedral, sino que o 90% dos que van a catedral son todos foráneos, extranjeros e demás. Sí, non. Pois ibas a caer do Franco, Non, o Rodrigo de Padrón, porque pero que dixe a compañía de Ferradura Verde, pero isto é unha ferramenta de acercar a toda a xente a un centro común para que a xente decida de Santiago. Porque no lugar que é Santiago de Compostela, porque
digamos que o turista non galego, e nós temos examinados, ve Santiago e identifica fundamentalmente coa catedral. 45%, prácticamente, de resposta é o visitante galega ou galego, coloca no máis do 60% Santiago é referente e capital. E hai unha visión moi diferente. O 4% coloca como fin do camiño, mas superior a esta porcentaxe esta idea de Santiago como cidade universitaria ou como cidade patrimonial, por parte das persoas galegas. Persoas de fora, fundamentalmente a catedral, e esta é identificada con camiño. Identificada con camiño. Por tanto, eu creo que sería útil coñecer alguna opinión vosa sobre que é Santiago, cual é o perfil de Santiago, cual debe ser o perfil de Santiago, como vemos, non? Entero, xente de fora, camiño, catedral, galegas e galegos, capital, referente, o sea, cidade universitaria e nacional. Eu diría Santiago ten que ser unha cidade para vivir cómodamente, respetando os seus espacios, pero ten que ser unha referencia tamén a nivel Galicia, porque é capital autonómica, e tamén a nivel España e con proxección internacional. É dicir, Santiago ten categoría, non lle podemos deixar perder. E tenemos que ser unha cidade integradora, unha cidade aberta, unha cidade onde haxa calidad de vida e onde os seus ciudadanos non sexan desplazados e poder vivir en ela con comodidade e con disfrute. É que, mira, eu non... A ver, eu xa non tengo interior máis na cidade que no rural, pero que sitúate en Manozos? Santiago, o que foi para a miña avó, o que foi para a miña nai, deixou de ser para nós. Pois para a miña nai tamén. Santiago era a vila onde ti viñas a mercado, ao comercio, viñas ao mercado, a Praza de Bastos, viñas ao mercado, ao supermercado, onde viñas a tomar uns viños, onde viñas a cine, onde viñas ao teatro, onde viñas a dar un paseo. Bueno, xa, eso xa, porque xa te sigue vindo, porque te escribe, porque te toca pedazona, porque a miña nai agora non se lle ocorre pelo coche nin autobús que comprar a Santiago. Miña nai vai comprar a un ponto onde xa hai unha serie de áreas comerciais, ou vas ás Cancelas, ou vas a sitios onde son máis cómodos. A onde vas pasear? Pues, eu invito a que un día, pola semana, calquera día de semana, vai a tomar uns viños a Berta Mirans ou ao Miñedoiro. Estamos bares a tope, e ti vas
esa é a casa da asociación de vecinos, de todas, está pechada. Bom, pois vamos, se vos parece, xa caminamos ao final. Quero faceros unha pregunta un pouco... Só quería facer Sí, un recordatorio, que a zona norte de Santiago foi antigo concello de Festa. É dicir, tuvo que foi anexionada a Santiago polo aeroporto, por causa do aeroporto. E aí sí que ademais foron prometidas naquele tempo unhas licitacións e de dotacións en compensación por retirada do concello que para nada. Todo iso se converteu máis ben en negativo que en positivo. E entonces realmente aí hai unha fenda importante e que o Gran Norte o está, vamos, detectado por todas partes e se está vendo. Entón, pues bueno, imaginadevos, hubo un momento determinado que incluso se planteou volver a pedir volverse en Festa. É imposible hoxe en día esa petición. Conso tamén fora antigo concello. Pero bueno, quizá Conso pues, está máis integrado e está máis en outros servicios. Porque en Festa, toda a zona de Festa, que eran 13 parroquias. Bueno. vamos... O tema da Sí. consulta, solo o tema de... Sí. que nos vamos por las ramas y no nos centramos. Eso está así, es decir, lo que decía aquí la compañera Fátima. Estes piden estos, ¿dónde está el grupo de votos? ¿Quién está en el grupo corporativo de momento? ¿Dónde no? Pues está. Eso está así, impepinable, pero en este concello y en todos los concellos. Pero sí que vuelvo a repetir que nos tenemos o poder. Tenemos todas as armas. Nos, como núcleo de todas estas asociacións que seguro que hai moitas máis que descoñecemos, porque uno te poña cara a ti, porque uno te poña cara a ti, porque uno te poña cara a ela, e ela está falando da secretaria do Puchel, como hai un núcleo de la nosa historia, e eu conozco para los historiados, de festa en festa, é dicir, nesa conexión y saber las necesidades que cando nos agrupamos y cedemos, entonces vamos, señores, queremos esto, pero esto es prioritario, empecen por esto. E así funciona. Deixas, sí, perdón. E podese concluir. Si non, cada un de nós vai cos nosos necesidades básicas, primordiales para cada sitio, porque supoño que pues, el pequeño está abrigo que necesitas la chaqueta. Considerar ustedes, as asociacións tiñan moito que ver con a manera de ler para atrás. Considerar ustedes sí que tiñan moi en conta as asociacións de vecinos. Era outro cantar. Sí, era outro cantar. Sí, no. Non Eu criticar o actual goberno, pero mira, fixeron sobre uns encontros de onde tú podías poner as queixas, empezouse no romano, xa non se fixo máis. Porque o de fixose no romano e
No, tienes que, no te puedes llevar para los grupos. Es decir, aquí, si yo digo hola, debatir sobre no, tres productos. Aquí se tenemos tres, Eva, Fátima, a ver, ¿qué? ¿Te gustó su producto? A ver, tú dirás. Pero con amén. Habla como a ver, ¿no? Pero que quer decir, porque trata de Santiago, pero ahora de dominación de la región. Y después lo que quieren que se lleve lo que sea de aquí y que represente la ciudad de Santiago y que sea pues, su propio que quiera vivir aquí. Lo más básico, que es el destino, por ejemplo. Un día que se va a la ciudad se lleva una o camino. Bueno, Emilio, por lo Bueno, menos a mí también me gustaría que trabajen algo de Santiago, pero que trabajen algo que dicen, o sea, que primero que Santiago esté representado, no digo, no, una zona donde se mueve Santiago. Y para eso, pues, tienen que dar muchas cosas. Ya no hay comercio local como conocemos. No sé, cualquier cosa que pueda llevar a la vida desde donde la tela que queda ahí ¿cómo se llama? Desde Pedra, poco más, ¿verdad? Pero se nos va a hablar. Y vos sí como referencia, que es la ciudad y para los turistas. está en el uso de la palabra Emilio y para sacarle tres productos ya No puedo más que contar ese libro. cruza, muy bien. Primero que satisfacción. Segundo, vos recuerdos. Y tercero, que ya lo puso unos chorizos de la ley. Que son muy divertidos en la playa. Y así las tenemos a todo Galicia. Porque la ley. La culpa, a mí si se le dice que haces la culpa de vos, también no. Claro, gracias. Pero me digo de la figura que más compran los extranjeros, los americanos, japoneses, es la bailadora flamenca. Miren, yo le quería decir alguna cosa. Hay todavía aquí un punto de encontro en que le venga Luis Antonio y que se sabe de comercio local. Perfecto. Xa encaminamos a última pregunta que vou facer antes de pedirvos que en un minuto pues, sinteticedes aquí lo que os apetece, que fican muchas cousas polo camiño e o noso agradecimiento de verdade que é moi grande a todas as persoas que aquí están. Sobre a universidade, vos sentides a universidade propia, sentides a universidade próxima, vale a pena isto que podemos estar facendo, como vedes a universidade hoxe? Comprende que hagamos estas preguntas. Estaría ben preguntar a xente que pasou polo Instituto de Gobernos últimamente esa pregunta, estaría ben. Eu penso que cada vez se tuviese máis de costas á universidade e eu, nalgúna ocasión, non sei que podemos sobre os participativos, eu plantexaba, porque sempre estábamos cos prazos da empresa, da contrata, de estar, a mí tampouco me parecía que se estivese aprendendo as cousas, eu no seu momento formulaba a cuestión
non nos sentimos beneficiados para nada porque esa universidade aquí. É dicir, que ten un sentido en plan reconhecimento, sí, por supuesto, que yo atopo, pero que los barrios nos sentamos resueltos con este, pues tampouco. Alguna- Claro, eu creo que sí, a universidade podría facer moito máis e podría ter moita máis interacción con os considera e sobre todo a ocupación de Santiago. Creo que se podrían facer moitas cousas, non sei se a través dun sistema de voluntariado como animado, pero creo que tedes un know-how que se podería aproveitar na cidade, que é o que nos está funcionando. Eu digo porque pasei por a universidade e en canto nos vimos fai na universidade non se podía e en relación ni siquiera para propoñer cousas a ser pues, a que pasan os profesores que son os profesores propoñendo cousas que se podrían poner na cidade colectivos, pero bueno, a relación da universidade coa formación sempre vai por as ingenierías e as técnicas e a parte social, pues sempre queda aí. Eu creo que do punto de vista que temos facultades, que creo que poderíamos facer desde o punto de vista. Unha mellor relación que ten a universidade coa sociedade é o cuarto ciclo universitario. Sí, vale, un bo exemplo. Un bo exemplo. De todas maneras, nos Pero hai que publicitarlo máis e traballar máis tamén, porque se comparas con outras universidades de outros sitios, Dígame lo mismo. Lugo, Nada de Lugo y no. Lugo creo que Santiago, non? No, Lugo mellor que Santiago. mirad unha cousa, estamos xa na parte final, nos non queremos deixar de reiterarnos unha vez